El hall de la residencia sanitaria acogió hoy una mesa informativa instalada por la Asociación de Enfermos de Crohn y Colitis Ulcerosa de Ourense con motivo del Día Mundial de las Enfermedades Inflamatorias Intestinales que tiene lugar mañana. Suelen aparecer en personas jóvenes, aunque no hay un perfil claro. En Ourense afectan a 700 personas. Los síntomas sí son palpables. Es una enfermedad que aparece inicialmente nas xente xoven e na segunda ou terceira década da vida, e os síntomas son habitualmente dor abdominal, diarrea con sangre, rectorraxia, e moco, con datos inflamatorios, e o que debe facer é primeiro consultar o seu médico de cabeceira, e desde ali podese referenciar a nosa unidade. Los tratamientos son multidisciplinares, es importante la medicación, pero también la alimentación y la vida sana. Pois nos intentamos que na nosa consulta xa é un tratamento multidisciplinar, é unha consulta na que formamos parte de médicos de aparello digestivo en íntima relación con a enfermería, con ciruxía e con psicoloxía e nutrición, e o tratamento é un tratamento, polo tanto, multidisciplinar. Ten importancia o tratamento médico fundamental, que vai desde tratamentos moi sinxelos ou de, digamos, máis simples, a outros tratamentos como corticoides, a veces intravenosos, tratamentos inmunosupresores ou incluso tratamentos biolóxicos, que son tratamentos máis complexos.